can de palleiro é moito máis que un animal de traballo ou un animal de compañía, é un testemunho que estuvo aí e sigue estando ao longo de toda a nosa historia. É un guardián incansable das nosas terras, das nosas casas, pero tamén un compañeiro fiel das nosas familias ao longo de moitos séculos. Hoxe aquí no monográfico de sedes tuvemos representación de varias capas, e a máis representativa e a que máis predomina é a capa amarela. Tamén tuvemos unha capa negra, que non se ven moito, pero tuvemos a sorte de telo aquí hoxe en sedes. Tuvemos cas dende vos e moi prometedores. Quero destacar a unha femia da categoría de xóvenes, que esperamos que vamos esperar para a súa evolución, pero que promete moito. Ten unha boa morfoloxía e esperamos ter unha cadela moi representativa da nosa raza de can de palleiro. O can de palleiro ten que ser un can equilibrado, sociable, ten que ser reservado cos estranos. Por outra banda, o que ten que ser un can forte, rústico, ten que ser un can que estea feito a traballar fora. Quero tamén destacar unha capa negra que tiña unha pelaxe moi áspera, como un can que ten que estar en temperie, ten que soportar a auga, o frío, e hoxe quero destacar tamén esa cualidade. E despois o que é moi importante é a cabeza, ten que ter o cráneo e o fociño ten que ser paralelo, non ter moi marcado o stop, ten que ter a mordedura, ten que ser en tixeira. Despois os movimentos teñen que ser áxiles. Invitamos a toda a xente, os propietarios de can de palleiro de todo Galicia, para asistir e participar nesta xuntanza de amigos e amantes da nosa raza e darlle así publicidade á nosa gran raza que está can de palleiro.